Por América é un símbolo de esta provincia, ao igual que o son os restos dos Rías Baixas Fest. A edición deste ano é sorprendente, o plantel é brutal, e vai a ser espectacular o que vai acontecer en Pon América con todos eses grupos musicais tan potentes. O concepto de orixe, de origen que vedes no cartel, non é outro que o concepto de casa. Quixemos reunir a todos aqueles proxectos artísticos cos que traballamos fai tempo, pero tamén cunha excusa de ver a todos eses colaboradores, a todos os amigos, todos os patrocinadores que levan tantísimos anos con nós e que están aquí e que este momento tiña que ser un punto de aparte, porque a partir de aquí temos que seguir construindo, non? Para nós, de ter que darse un traslado, sin dúda ninguna, é a mellor das ubicacións posibles e é unha zona e é un concello co que as relacións son óptimas e, polo tanto, pois, igual que para, no seu día para nós foi unha satisfacción acoller a Por América, hoxe queremos participar tamén deste evento. Hoxe temos un magnífico exemplo de colaboración público-privada, un magnífico exemplo de colaboración entre diversas administracións que vai facer posible que este festival tan desexado por todos se poña en marcha.